O cisne, coñecido pola súa elegancia, foi fonte de inspiración para innumerables mitos e lendas da cultura popular. Dende o conto do Parrulo Feo ata o tan coñecido ballet de Tchaikovsky, esta ave é símbolo de beleza, pero tamén de escuridade. Así o amosa a película O Cisne Negro, protagonizada por Natalie Portman. A través dunha bailarina demasiado entregada ao seu papel, vivimos a súa transformación dende a elegancia do cisne branco ata a maldade do negro. E si, malia que non sexan tan coñecidos, os cisnes negros existen, aínda que só habitan en Australia. O que non é certo é que sexan máis malos cos brancos. E máis, o cisne, en todas as súas cores, é coñecido precisamente polo seu mal xenio. Cando se senten ameazados, non dubidan en atacar, e unha vez teñen a súa presa, non a soltan. Proba disto, o caso dun home en Chicago que acabou morrendo polas picaduras dun cisne cando se achegou a este nun kayak. Pero esta ave tan mal encarada ten tamén o seu lado máis romántico. Como ritual de seducción, macho e femia levan a cabo a danza do amor e unha vez establecida a parella, adoita ser un amor de por vida. Así é o cisne, un animal de luces e sombras digno de admirar dende a distancia prudencial. De 20. A ver, estamos presenciando imaxes bucólicas. Isto é un programa en directo, sabes? Advirto que pode pasar de todo nos vindeiros minutos, porque está connosco James, que así se chama o cisne. Así se chama o cisne. E así, nestes minutos previos, non parece que teña moitas ganas de estar aquí na mesa do termómetro. Octavio. Bueno, tivemos pouco tempo para quitalo da furgoneta. E entonces el, até que non se poña no seu sitio, que ahora está máis tranquilo, non ten ningún problema. Pero, ademais deso, vou vos decir un segredo. Non é tan fero como parece. Ti lle podes tocar no fuciño, no pico, e non pasa absolutamente nada. Son agresivos? Non, son territoriais, e, por tanto, se ti tes unha niñada, entonces ten a nai cos ovos e está protexéndose, evidentemente, vai te picar. Pero se non, mira, aí está. É impoñente de preto, eh? Porque mire que fermoso é, están vendo aí ese primeiro plano de James. Claro, é unha das aves, ti estás aí aguantando forte, Octavio, máis pesadas e ao mesmo tempo son capaces de facer unhas migracións eternas, non? Pois poden vir desde Groenlandia hasta España prácticamente sin paradas. E por que fan eso? Porque teñen como un radar, como os morcegos, como teñen outros animais, que lles explican onde teñen que ir parando para poder comer, para poder manterse, para poder descansar. E todo eso gracias a ese radar que teñen aquí arriba na cabeza, que lles din, van andando, van voando en flecha, como unha flecha. Entonces hai un que é o líder, que é o que leva a todos, e é absolutamente maravilloso. É un dos animais máis fermosísimos que existe no planeta e que, ademais, isto como cando vai levantar o voo, é como levantar un Boeing 7, ou non sei como é. Pero que con moitísima potencia, e despois, para aterrar, tamén teñen que aterrar dunha maneira moi prudente, porque se poden enrafrar tamén. E entonces poden chegar a unhas alturas de miles de metros. Vemos unha ave moi fermosa, Octavio, pero por que non é boa idea, aínda que parente do pato, non? E da oca, imagino, por que non é unha boa idea ter un cisne de animal de compañía, para entendernos, non? Bueno, podemos ter un cisne na casa. Precisa moito espacio? Precisa moito espazo, precisa unha lagoa, precisa auga limpiña. Bueno, ainda que lle dá o mismo tamén ao mellor, que tampouco non ten por que estar absolutamente limpa, porque eles normalmente son herbívoros. Pero vou vos contar algo que é fermosísimo, que cando son pequeniños, os pais tranlle vermes e cousas así. Por qué? Porque teñen necesidade de proteína. E, por tanto, eles o que lles traen é proteína, que é o que vai facer que medren e fagan todas esas cousas. Sabes cantas plumas poden chegar a ter? Non. 20.000. 20.000. E son impermeables? Son totalmente impermeables, porque teñen como unha especie de aceite que o que fai é que cando realmente está chovendo ou teñen tempestades ou calquera cousa, eles non lles entra auga. Eso sí, por que veñen deses lares tan fríos para aquí para baixo? Non porque teña moito frío, porque o plumón os protexe, senón porque non poden furar precisamente auga e entonces non atopan os bichiños. E por que teñen este pescozo tan longo? Pois, lonxe de parecer tamén que é algo fermosísimo e poético, tamén é para baixar e comer tamén todas as algas, para pescar, en fin, para facer todo este tipo de cousas e coller para eles algas, bichiños, pero sobre todo son herbívoros.
E que carácter teñen, Octavio? Como son? Como son no seu ámbito na natureza, coexistindo co resto de especies? Como... Moi bons. Moi bons, son animais que se chaman ornamentais, a mí non me gusta nada decir eso porque parece que foran cousas, pero se ti tes unha maneira de tratalos, como ahora está aquí, cando entrou, veu un pouco... Veu bravo. Pero se ele está, se sinte que está protegido, e que se sinte que ninguén lle está atacando, que ninguén lle está entrando no seu territorio, realmente, pois, el non ten por que facer nada. E cos humanos, Octavio, porque, por exemplo, non en moitos parques galegos, no Parque de Castrelos, en Vigo, sempre adoitaba ver, non, como moito cisne, que nos achegábamos e estábamos comida, é dicir, connosco cos humanos, como se relacionan os cisnes? Fantástico, mentras que non te metas no seu terreo, fantástico, pero pasa a ti igual. Ti estás tomando un café pola noite, vendo a televisión, vendo a galega, e aparece unha persona na tua casa sin chamar, e que faz? Tiras un xerrón á cabeza, non sei. Claro. Entonces aquí pasa exactamente o mesmo, se realmente os respetas, se os tratas con amor, se os tratas con cariño, e se sabes ben o que tes na man, non tes absolutamente... E de onde ven o do canto dos cisnes, Octavio? Mira, o do canto dos cisnes ven porque realmente hai lendas que falan de o canto dos cisnes que son de sereas, de cousas de antigüedade, e entón son eses cantos que se escoitaban, que eran cantos de cisnes, que eran como, por así decirlo, de xente que estaba pois, noutro sitio, non? E realmente aí era como unha chamada dos que xa non estaban aquí nesta terra, e o canto do cisne realmente o que supón é un canto de amor, porque o canto do cisne é un canto para chamar realmente, biolóxicamente, para chamar a femia e a femia ao macho. E cando fan estas cousiñas que fan así como un corazón, que iso realmente é o corazón para nós, pero realmente son fiéis. É dicir, eles unha vez que collen parella, teñen parella para toda a vida. Eso che ia a preguntar porque, claro, nas bodas é moi mítico, nas tartas, que haxa como uns cisnes representados. Iso por qué? Por como son no amor os cisnes? No amor son absolutamente fiéis, leais, coidan aos pitiños perfectamente entre os dous, mentras que un sigue incubando, o outro vai coller miñocas ou gusanos. E se morre un dos membros da parella? Se morre un dos membros, moitas veces quedan viúvos e non volven a ter parella e outras veces refán a súa vida, normal e corrente, como todas as cousas. Un día vou vos traer un ovo, porque hoxe non foi posible, pero vou vos traer un ovo porque son ovos que para poñelos, para cortalos, por así decirlo, para botar unha tortilla, cuidado, son dificilísimos. Pois, a verdad, portouse fenomenal, James, ao final, non? Aí, bravo, manexáchelo aí estupendamente, hai nos negros Octavio. tamén, Claro, pero entre o cisne blanco e cisne negro, hai algunha diferencia? Bueno, mira, o sea, evidentemente da cor, pero, mira, xa se acostumou. Mira o que está facendo. Xa está. Estáme dicindo as miñas compañeras que lle dé unha caricia. Non me atrevo. Sí, non me atrevo. por favor. É que impón, señoras. Faime caso. Aquí onde teño o dedo. Sí? Sí, mira, aí está. Que suave, non? Nunca te viches en tal, Non? Os cisnes negros se pensaba que non existían hasta que chegaron os españois e foron a Australia e os ingleses e chegaron ali e atoparon cisnes negros. E hai cisnes negros que dan mellor sorte que os cisnes blancos. Ah, sí? Bueno. Pois nada, unha maravilla coñecer a James. Grazas, como sempre, querido Octavio, por achegarnos tantas historias bonitas dos animais.